Hasta aquí, Home, nin ir non, eu, tanto non. Digo, mira, Fas unha videochamada e Pois sí, tío, o sea, ao final o dolor, o sea, non che vai a quitar, non che vai a quitar sea en persoa ou sea por WhatsApp. Totalmente. Un pouquiño. Yo pienso que tiene que ser en persona. Tamén, eso do gosto. E o seu nombre e dar a cara. Do igual. De todas formas, que manía ahora con poñer nombres en inglés a todo. Sí, eso é verdade. Verdad. Sí. Nada, marcha e punto. Bueno, pois quen vos vai deixar vou ser eu. Vale, Eva, perfecto. Vou vos deixar ahora mismo, vou Vas facer facer ghosting. ghosting. Vas Non ghosting. marchedes moi lonxe porque Non, despois que volvemos. seguiremos, Eu xa pero quedo ahora aquí conversando. vou a xogar co noso queridísimo público. Que tal? Como estades? ¿Qué tal? Encantado. Hola, que tal? Como vos chamades? Daniel. Azo e Daniel. Azo e Daniel, sodes nai e fillo, verdad? Sí, Gústame moito. Imos xogar. Ben, pois vamos a xogar con Dani e con Asun, que xa están preparados. É un xogo moi sencillo. Sodes nai e fillo, en teoría non debería de haber secretos entre vos. Bueno. Ti contaslle todo a túa nai? Todo, todo. Con matices, Case, non? claro. Con É que algún matiz. Non a quero asustar tampouco. E Asun, ti contas de todo o teu fillo? Tendes unha moi boa relación? Eso sí, todo, todo, todo. Todo, todo. Pero eu sei, eu sei. Enteraste, non? Eu sei, Por aí. eu sei. Que raro, verdad? Pois eu vou vos a facer preguntas e vos ides a contestar nesas libretiñas e cando eu vos diga, dadeslle a volta á vez a ver si coincidides. Bella. Vale? Isto é test de compatibilidade. Primeira pregunta. A que idade deu túa nai o primer bico? Non se acorda nin ela. Acordo, acordo. Asun choveu, eh? Escribe. Yo. Ah, Non cho dixo eu que non se acorda ela. sí, claro, ahora caí, sí. Que espera si coincide, sí. Vale. Estamos os dous? Pois damoslle a volta ao mismo tempo. Hacia ti. Sí. Moi ben! Toma, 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 toma. Bueno, puxestes interrogante. Tiene memoria, É que tiene memoria. tiña dúbidas, pero por unha A ver, anécdota me que cuento muchas contoume cosas. Pero eso xa cho contara ela. dos biquillos que se daban antes, que falábame, porque claro, os biquillos de Bueno, agora a ver, non son os de antes, entón ela decíame, o primeiro bico que me dira así, con sentimento, foi e aos 13 dixo, eu tamén, tal, non sei que, lembro por No, iso. é que yo le digo, porque fíjate, te dabas un beso en los labios y ya aquello era tal. Estamos falando dun bico, non un morreo. Por eso, tú Ah, fíjate. claro, bueno, claro. Eu, En mis No, tiempos. bico, bico, bico. Imos coa segunda pregunta. Atención. Cal é o nome da primeira parella que tivo teu fillo? Espera, Hubo tantas. espera. Viñeron tantas parexas pola casa Déjame xa. pensar. Dei tanto de comer. Y las que no sabía que eran pareja y lo supe después. A ver si me acuerdo, ¿eh? Tiña un nombre complicado, a mellor. No É que complicado. hoxe en día hai nombres No rarísimos. complicado, pero no moi común. Verdad, xa. Está? Tende los dous? Pois damos a volta. Pues sí. Adrián! Oye, moi ben, eh? Pois pensei que non se ia dar conta, porque tampouco foi como parella oficial oficial, el viña a casa. Bueno, pero eu creo que a primeira. Era meu amigo e nunca dixen claramente que era miña parella, o que pasa que co tempo preguntoume se foi como a primeira experiencia. Hablamos todo, pero es que es como cuando me dice un día, me va a tocar hablar contigo. Y digo, E ti que queres? y digo yo, ¿qué? No, es que ya lo quería decir hace tiempo. Es que me gustan los hombres, soy gay. Yo, no me digas. El pobre, disimulando ahí con dos novietas. E con amigos a casa, non? Claro, pa son amigos. pa facer os deberes. Bueno, Claro. moi ben, moi ben. A este ritmo ides gañar as camisetas de malas pécoras que temos preparadas, eh? Si acertades unha máis, xa vos dou a camiseta. Arrea. Estad atentos, Qué brutas eh? son. Vale, Arre. vale, a ver. Se tiveses que adiviñar con que famoso lle gustaría ter unha cita a túa nai. A mí. Buah. Famoso podemos abarca todo, ¿no? Abarca Que todo o universo. Hombre, con más de uno. Home, claro, Home, tamén eu, filla. como Tamén eu. A ver, Pero Pero bueno, bueno, ahora xa me dixeron que Miguel Ángel Silvestre no é sé baixo. si. No, no es mi tipo. No. No. Entonces eu o Masti levaríamonos moi ben. Pero meu sí que, por se a dúbida. Entonces o Masti levaríanos Es mal. que no sé si poner el nacional o el internacional. Non lle deas pistas ao teu fillo. Ti pon Bueno, o que no, consideres. yo pongo. Bueno, pues venga. ¿Cómo era? Guau, es que no sé si me estoy inventando, se me estoy inventando o nome. A ver, creo que era así. Yo no me lo estoy inventando, ¿no? Estás inventando a escritura, non? Me salió un churro aquí. Está? Sí. Pois dámolle a volta. O sea, Está bien, claro. Ah, No, no puse- Cantero. ¿Qué pon ahí, No, Asu? Alan García. Quen? Bueno, claro, es que eres muy jovencita. Andy, será Andy. Ay, Andy, eso. Andy García, el cubano este que está buenísimo. Andy García. É o actor. Andy García, el actor. Sí. Sí. No tienes ni idea. Sí. Está muy bueno, Está muy bueno. Búscalo en Google, búscalo. Sí. Pois eu pensei E que yo era Alá, que porque sempre puse cando Alá. víamos os informativos, David Sí, Cantero, David David Cantero, David tiene su Cantero. rollito, ¿eh? Bueno, algo Fallachedes teño que fallar. unha, eh? Pero bueno, esta non era fácil. Vou vos dar outra oportunidade, vale? Ai, Dios. Onde deu o seu primeiro bico o teu fillo? Donde o deu de sitio. De sitio do corpo? No. No. Quieto, quieto, quieto. De lugar, de. De lugar, nunha playa, non sei que, Quieto, nunha quieto, cidade, quieto. non sei. A ver. O primeiro bico, eh? Seguro. No, pero me parece que A no fue saber, casa. porque ahora andan por aí. Pff, Ay, cómo andan. Cómo andan. Ah, Buah. esta juventud. Dios mío. Tes máis fillos que este, Asu? Otros tres más para arriba. O sea, dos son también hombre y la mayor mujer. O sea, tes catro. Tengo cuatro y cinco nietos. ¡Y un bisnieto! Oh, aplauso pa Asu, por favor. Pero eres xovencísima. Pues mira, con 18 años, uf, que aquellos tiempos, Javier. Claro, Todas se enjañáronche. casaban, mis hermanas, allá voy yo. Que dije que nunca me iba a casar. Me separé y me volví a casar. Home, tropezar unha vez sí, pero dúas, Asu. Bueno, el segundo tropezón estuvo bien. Deixa El tropezar primero que si no. nacineu, eh. Ah, bueno. Claro. El primero no, ¿eh? 23 años, tres hijos y un cabrón. Y el segundo bien. Cosas de Home, la vida. Meu pai. Vale. Entonces algo tiene que valer ya Pero tan segundo levaste ben jovencita. con él. Sí, nos llevamos estupendamente. Ah, maravilla, eso é o Nos que ten vamos que a ir ahora ser. de viaje los tres. Ah, sí? Sí, É teu pai, neste Sí. caso. claro, porque claro, tuve tres con el otro y con Sí, o sea, para ter un fillo y ten que con haber un este, home, unha con muller este e a este. Donde dou o seu primeiro bico o teu fillo? En que sitio? En que lugar? El tuvo claro, eh? Hombre, claro. No instituto. Ay, Que puxeches ti? También en el En instituto unha pierdes el playa tiempo. puxo túa nai. Ai, no, no instituto, claro, Adrián. Deberes, instituto. Ah, deberes, instituto, mi casa. Pero como no instituto? Non ibas ás clases para ir morrear? Pois mira, falamos, Joder, non perdía tirámonos tiempo. unha notita destas de faltamos a seguinte clase, damos unha volta. E al final non dimos nin unha volta, quedamos na parte típico, na parte de atrás do instituto, e dímonos o primeiro bico. O primeiro morreo. Que bico. Oh, Ai, como encima está quedando túa nai. Morreo en el instituto. Como está quedando túa nai, Dios Era mío. una playa ya más romántica. Última, pues. última, ultimísima oportunidade. Fago unha pregunta máis Si no os vais a e pista. Si non, quedades sin camiseta, eh? Ai, no, veña. Cantos mozos tivo túa nai en toda a vida? Madre A ver, buah, mía. espera, vamos Es a que ver. pobre. A ver, espera, ¿Qué? espera un momento. No se va a acordar de todo. A ver, o sea, espera un momento. Pido ¿Qué como hablas, de parejas un comodín. o mozos? Homes na túa vida. Homes, No pidas espera. tanto. Bueno, a ver, vale. Espera, No espera. pidas tanto. Pero podemos facer Aproximado. tipo, claro, podemos facer a prosa modo máis de 10, Veña, máis de vouvos a deixar os homes máis importantes da vida de túa nai. Eso se reduce mucho entonces. Vale, a ver, vou poñer aproximado porque Deixo os máis un margen de dous. Podes fallar dous por riba ou dous por baixo. Veña, vale. Ahí se reduce mucho la cosa, acuérdate. E Asun está pensando que vai poñer ela. Pues es que si te digo la verdad y por. Bueno, no lo puedo decir. Pero foi con tantos, Asun. A ver que. E unha pregunta que teño eu curiosidade. Mira, yo cuando, Todos perdona, os cuando homes me separé, que iba a cumplir 40 años, me desquité por todos los 40 anteriores. Pero vamos a ver. Pero Ay, que tienes tantos razón. homes foron. Sí, Cantos anos tes, si non é moito preguntar? 68 ya. 68. Tuve tiempo, ¿no? Moito tempo. A un por ano, Entonces, tú pon que me caso con 18, crío tres hijos. A los 2 años me separo porque aquello era un. Con 25 empiezo con el padre de él, Tamén eres espabilada de carallo, de carallo, que decía que no quería a nadie. 19 años, casi 20 con el padre de él. ¿No? Fiel, ¿eh? Eh? Segura? Sí, eso Pois sí. se non me dan as cuentas. Ah, ¿cómo que no te dan? Ai, que. Me separo con 39. Sí. Tengo 68. Bueno, llevo unos años inactiva. Inactiva. Pois hai que volver a activar a máquina. Me da una pereza, hija. Por qué? Yo qué sé. E esta é unha pregunta que te quero facer. Tampouco te Todos creas os que homes tantos. cos que estuvestes sabían o que era o clítoris? No estoy muy Xa te digo que segura. Vale, ben, estades. Máis ou menos. Máis ou menos, sí. Escribístedes? Ti No, escribiches? que era hombres importantes. Homes, sí, bueno, a ver. Homes dunha noite nos contamos. Vamos a contar. Bueno, nunca tuve una noche, siempre repetía. Ah, moi ben, pois eso di moito de ti. Así saiu o fillo, pa que vexas. Ya. A ver. Vale, damos ya volta ás libretas. ¡Correcto! Sí, señor! Pois son as camisetas de Malas Pécoras que van para vos. Moitísimas gracias. Seguide así con esta relación de nai e fillo Aí lo tan pasamos bonita. bárbaro. E ahora vamos con María Mera. Que estás facendo, María? María Mera, di María, túa compañeira. Vamos a ver, señora DJ, música aquí no plató, que fai falta en Malas Pécoras. Imos coa nosa entrevista coa nosa experta espectacular, que temos a unha graduada en Bioloxía cun máster en Neurociencia Cognitiva e ten unha chea de seguidores nas súas redes sociais. Tamara Pazo! Hola, Moi boas noites, Tamara. moi boas noites. Un placer terte esta noite con nós. Eu A sei, ver. ti és unha experta en falar do envellecemento, como podemos facer, presten atención na casa para chegar ben, a cumprir anos de maneira estupenda, non? Hoxe falamos con Edi, que é un Violeta, que se preocupa moito pola imaxe, están sempre moi pendientes do deporte, a xente que o sigue xa sabe.